Alumnos e alumnas de centros escolares da cidade presentaron os seus proxectos na Feira de Miniciencia de Pontevedra, Ponte en Ciencia. 11 centros de primaria e por primeira vez centros de secundaria participaron neste evento que ten por obxectivo promover o pensamento científico e investigador nos máis pequenos. El objetivo inicial es enseñarles a pensar por sí mismos. Ese es el objetivo del proyecto, que estamos acostumbrados a recibir información y a memorizar y enseñarnos a pensar cosas que han aprendido otras personas. Entonces también eso está bien para aumentar los conocimientos, pero la idea es que ellos tengan un método, un sistema para poder hacer sus propias evaluaciones y su propio desarrollo de su propia mente. Natureza, robótica, ciencias sociais... Os rapaces levan todo o ano traballando nas súas investigacións e chega agora a hora de expoñer os resultados ante un xurado, aínda que o máis importante é divertirse ca ciencia. O noso traballo vai sobre a discriminación na publicidade. Nos estampar nas teas e obter cores naturais de follas e de plantas. Lo que hace es, al detectar la luz, que es lo que está haciendo ahora, pues esto sería como un coche. Y veis que hace una flecha para dirigir al coche y que gire. Para nos esta é a primeira vez que vimos aquí a presentar, pero viñemos outro ano, o anterior ano, pero só para facer xogos e iso. Sí, a pasalo ben, sobre todo, sí. Que é iso importante. O alcalde de Pontevedra visitou os stands e destacou a importancia de estimular a imaginación e a innovación nos nenos e nenas, xa que potencia a súa creatividade e vai xerando capacidade de emprendemento para o futuro. Hoxe foi o día dos coles, pero mañá continúa a actividade. Será a ocasión de coñecer os proxectos presentados por familias e AMPAs e de seguir participando nas actividades que estarán abertas ao público xeral. Tamén se entregarán os premios. Isto será a 1:30 no Salón de Actos de Forestais.